A Pobra despedirá o verán por todo o alto con 4 días de festa na honra do Divino Nazareno. Aínda que os actos relixiosos centran boa parte da programación coa procesión das mortallas como evento central, a música tamén ocupa un lugar destacado. Orquestras de primeiro nivel, entre as que figuran América, Panorama ou Combo Dominicano, compartirán cartel con grupos xa consolidados como Monolius Dop e artistas emerxentes con cada vez máis sona como G-Face, que actuará o sábado cun repertorio de temas propios do máis variado que non deixará indiferente a ninguén. Un concerto moi divertido, porque o meu repertorio hai moitísimos estilos, entón tuvemos que facer un show moi dinámico e penso que quedou un show moi divertido, porque hai dende cumbias, dende pop, un pouco de rock, ou seja que a xente penso que vai a pasar moi ben. Será o seu último concerto como G-Face. A partir de agora adotará o nome de Gabriel Fandi, co que se sinte máis identificado nesta etapa da súa carreira na que camiña cara á madurez artística. G-Face ao final era un alcume que puxen cando tiña 19 anos. En aquel momento sí que estaba ben porque estaba comezando, facía reggaetón, facía rap, estaba probando. Sabes, entón que penso que todos os artistas necesitan facer iso. De feito, fai un par de anos, como G-Face, toquei aquí nesta praza tamén, e agora como Gabriel Fandi, pois é unha honra tocar aquí, no? Porque ademais, que che contaba antes, xa dende o público, fai anos que eu veño ás festas do Nazareno, que veño a ver os tributos de ABBA, de Queen, entón teño como unha ilusión e un agarimo especial, no? Con este lugar. Ademais desta primeira xira na que está inmerso, este músico, cantante e compositor traballa xa noutros proxectos como unha colaboración cos satélites e o lanzamento dun novo sinxelo que está a piques de ver a luz. Eu teño a miña próxima canción que vai ser a primeira como Gabriel Fandi, que sairá dentro de pouquiño xa para este mes que ven, que eu diríache que unha das cancións das que máis orgulloso estou a nivel de composición e demais. Conseguín contar unha historia que creo que a xente vai se sentir identificada. É unha historia que fala de dúas persoas na que ti imagínate que tes unha amiga que che gusta moito, por poñerte un exemplo, ou un amigo, pero non lle podes decir nada porque el xa ten parella e ti tes como o secreto guardado de decir gústasme pero non che podo decir nada. Entón, por iso digo que é unha historia que a xente se vai identificar moitísimo. Para os que aínda non tiveran o prazer de escoitalo, aquí vai un pequeno adianto, co que de seguro quedarán con ganas de máis. Yo que solo era de una, ahora bailo con la luna, para que veas que ya no soy tuyo ni de ninguna. Yo que solo era de una, ahora bailo solo con la luna.